Que momento este, histórico, quizais. Pero a min interésame máis saber que sentiría doña Emilia despois de telo desexado tanto. O meu imaginario quere debuxala cabalgando como unha valquiria empoderada a través dos tempos. Despois, ergue os brazos e móveos enérxicamente como se chamara a todas as mulleres do mundo para que celebren con ela. Entolecidamente, comeza a xirar e xirar e xirar e xirar. Para despois caer sobre a herba e mover brazos e pernas acompasadamente, como se fixera un anxiño na neve.